Imos coa información deportiva. A terceira Real Federación non comeza ben para os equipos do Barbanza. Boiro e Noia empatan a Liga perdendo e sen anotar ningún gol. Os dous equipos do Barbanza recén ascendidos a terceira real federación comecen a liga Copé esquerdo. Nin Boiro nin Noia conseguiron puntuar e nin sequera marcar un gol. O club deportivo Boiro que é unha casa por 0-1 ao estradense por un erro na saída de balón o comezo da segunda parte. O partido comezou ben para os locais que se plantaron ante un candidato a ascenso con ganas de dar guerra. Sila, sí, Dani Pedros e Mario Prol foron os xogadores con máis incidencia arriba na primeira parte. O segundo tempo comezou mal para os boirenses, que no minuto 53 encaixaron o gol visitante. Mario Romero, despois de recibir do porteiro, perdeu o balón entre Pablo Porrúa, que rematou dentro das redes do boiro. A partir de aí, os locais foronse apagando. Contaron cun par de ocasións para chegar ao empate, pero o máis destacado foi o desafortunado cambio de Borja Reina na portería por unhas molestias. O Boiro buscará a semana que ven os tres primeiros puntos no feudo do Silva. E outro equipo do Barbanza, o club de fútbol Noia, tampouco tivo o mellor inicio posible do curso ligueiro. Caeron por 2 a 0 fronte a Unión Deportiva Ourense fora da casa. Non tardou moito en haber cambios no marcador. No minuto 23 chegou o primeiro tanto do Ourense, que non soltou o acelerador en todo o partido. Tiveron múltiples ocasións ao longo do encontro para aumentar a distancia de goles, pero tanto a Madeira como a Garda Redes Noies evitaron os tantos locais. Non foi ata o minuto 90 cando nunha internada na área, a defensa do Noia derribou o xogador do Ourense provocando un penalti que significou o segundo tanto dos locais. O Noia, conscientes da marxe e de mellora que teñen ainda por diante, buscará a vitoria semana que ven no Julio Mato fronto ao Atlético Arteixo.